Imaxes como esta de longas ringleiras de xente agardando para a retirada de tiques e poder entrar a degustar o prezado percebe de Aguiño volverán a repetirse o domingo 2 de agosto. A confraría, principal organizadora da festa declarada de interese turístico galego, deu a coñecer a data do evento, que chega este ano á súa 27 edición, na que se prevé repartir ao redor dunha tonelada deste crustáceo. Xuntaremos, ou espero que xuntaremos unha tonelada de percebe, os platos manterase máis ou menos, ainda non temos decidido, pero ca agrupación de mariscadores, pero creo que se manterá o mesmo precio que todos os anos estes últimos, non porque non teríamos que subilo, que realmente teríamos que subilo, pero consideramos que unha festa gastronómica, tendo que enche axude como temos de man as administracións, pois canto máis xente veña e poda chegar ao produto, mellor para nós e mellor para todos. E para eles, sobre todo, claro, que o poden probar, porque hoxe en día, para xente que non está pudiente, pois, ir a un restaurante a comer un plato de percebe, hai que reconocer que non é o rei do mar. E sendo o rei do mar e o percebe de Aguiño, pois non podemos decir máis. Para min gustaríame poñer en valor tanto o produto noso, que é de máxima calidade, vai a ser a zona norte, que temos aberta, desde aquí do Falcoeiro, hasta Río Xeiras, de Basoñas, é a zona que temos reservada para o verán. Iso, poñer en valor o produto e tamén, como non, poñer a todos os compañeiros en valor. Percebeiros e percebeiros se levantan todos os días, somos a cofradía máis grande de toda España, número de percebeiros. O Concello, un ano máis, volve a involucrarse con esta festa, na que se exalta un produto de vital importancia para a economía local. Porque eu me considero que, ademais da alcaldesa, teño que ser embaixadora. Entonces a mí me gusta presentarme sempre como son a alcaldesa de Ribeira, capital do percebe do mundo. É así, eu digo convencida, porque a xente que ven a Aguiño a festa do percebe repite porque efectivamente temos un produto de calidade, co que garantizamos, ademais, que todo o percebe que se consume na festa do percebe de Aguiño é un percebe do noso territorio que non vende ningún sitio máis e que, polo tanto, a xente sabe o que come, sabe quen o recolle e que hai que poñer en valor pois o traballo de toda esa xente, como decíamos, que se levanta pola mañán, que fai un traballo durísimo. Poñer tamén, aparte, poñer en valor o percebe, porque a parroquia de Aguiño casi vivimos toda a parroquia do percebe. Como dixo o presidente, hai moitísimas familias que viven durante o ano do percebe, máis do marisqueo, pero é moi importante que o pobo de Aguiño ese día enchese de xente, aparte é un motor económico para a parroquia moi grande, está todo saturado, e levan semanas preguntando que días o percebe, porque hai sitios, por exemplo, hoteles e restaurantes que queren reservar para vir pasar eses días a Aguiño. O pósito aguiñense atópase actualmente perfilando os detalles cara esta 27ª edición, entre eles os nomes das persoas que serán recoñecidas co título de percebeiros de honra e que se darán a coñecer proximamente.